ou o que é o mesmo, discriminación por mor da idade. Non hai dúbida, miremos para onde miremos, está claro, vivimos na era do culto á xuventude. Nunca tan mal visto estivo cumprir anos, de aí os intentos por frear o paso do tempo con todo tipo de estrategias ao noso alcance. Consecuencia de todo iso nace o idadismo, un termo acuñado nos anos 60 polo xerontólogo e psiquiatra Robert Butler para referirse aos estereotipos e á discriminación por motivos de idade. Pero, que consecuencias ten? Todos somos absolutamente cómplices e todos tamén temos sufrido en diferentes etapas do ciclo vital do idadismo, ¿no? A partir de los 67 años entra la guillotina y uno pasa de la actividad completa a la inactividad. En Galicia hai máis de 650.000 persoas con máis de 65 anos, momento que escollen moitos para acollerse á xubilación. Pero significa iso que comezan daquela a terceira idade? Vouche facer a pregunta xa sin anestesia. Cantos anos tes? Teño 77. Vou para 80 anos, teño 79. Ti és unha moza. Veño a pintura, a yoga, a veces viña a pilates tamén. Gostaba moito pilates e a informática. Eu fago ejercicio, vou andar. Hai que hacer algo para seguir de pie. Bueno, móvome moito. Ata iso 3 séculos chegaron a idade avanzada era algo excepcional. O incremento da esperanza de vida situada en Galicia en máis de 83 anos obriga a revisar os conceptos de vellez. Cando pode un considerarse maior e ancián? No hace tanto tiempo una persona a los 50 años era vieja porque la esperanza de vida era una esperanza de vida de poco más de esa edad. Estamos hablando de después de la guerra civil. En cambio ahora la esperanza de vida supera los 80 años como promedio, más aún entre las mujeres, que viven 6 o 7 años más como promedio. En moitas civilizacións, como a antiga Grecia e aínda en culturas actuais tradicionais, o concepto de ancián non implica nada negativo, aínda o contrario, xa que representa fonte de coñecemento e sabedoría. Los mayores, para mejorar nuestra prestación, solemos definirnos como más sabios, más experimentados, más tranquilos, más conocedores. En cambio, los jóvenes o determinados jóvenes te pueden definir como alguien obsoleto en sus capacidades, que no se adecua a la vida actual. As sociedades modernas exaltan a xuventude e os seus atributos na mesma proporción en que relegan os maiores a un segundo plano. Pero como reverter esta tendencia? Evidentemente, partimos de que o benestar físico e mental ten que ver ca actividade, con rutinas sanas e con autocuidado, pero, ollo, tamén ten que ver co proxecto de vida. Envellecer con sentido. A idade é unha cuestión mental? Sí, sí. E ademais a capacidade mental a veces de unha persona de 80 anos é mellor que a de un de 50. Toda a vida fui acostumbrada a parativa e a madrugar e a traballar. Versa o poema que o tempo pasa, pesa e pisa. O que é claro é que nada detén o tempo e convén gastalo da mellor maneira posible.